Dance. Justiniano Dance. Justiniano. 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 Justiniano Dance. Justiniano Dance. Justiniano. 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 Nos estamos tocando, dixo Osbi agora que Deus reparta a sorte, estáse acabando o mundo, pois encaixa perfectamente, o sea, parece que foi Dios, nunca mellor dito, está o rego feito para o vídeo que vos quero introducir agora mesmo. Levamos unhas semanas así bastante intensas co tema demoníaco, diabólico, non? Empezou Miguel Bosé, que foi o primeiro don diablo que houve en España, despois continuou o cardenal Cañizares, que cantaba, pero canta menos que seu sobrinho, o porteiro. E agora continúa o presidente, o director, ou non sei que, da Universidade Católica de Murcia, a UCAM. Tiempo de coronavirus, de sufrimiento. ¿Por qué permite Dios esto? ¿Es voluntad de Dios? No. Las fuerzas del mal, las fuerzas oscuras del mal. En cada generación aparece el anticristo y aquellos que le sirven con gran poder, queriendo usurpar el nombre de Dios. Miedo a obrar el mal, miedo a causar daño a otros, pero no miedo a hacer el bien. Nunca el mal triunfará sobre el bien, jamás, no puede. Las tinieblas no pueden sobre la luz. Nunca podrán, porque ya en la Olimpiada de Londres se anuncia el coronavirus, aquellas imágenes de los féretros, ya entonces, porque Bill Gates, Soros, anuncian hace años que se avariciaba el coronavirus. ¿Cómo ha venido esto? ¿Con qué motivo? Y quieren también controlarnos cuando se encuentre la vacuna con un chip a cada uno de nosotros para controlar nuestra libertad. ¿Pero qué se han creído? Esclavos y servidores de Satanás. No les tengáis miedo. Mira, o cabrón sácalle unha S a Soros e métella a Chip. Soros e Chip. Pero este señor é o presidente da Comunidade de Murcia, non? Da Universidade Católica de Murcia, a UCAM, non sabes? Que había o equipo de baloncesto de Murcia, era UCAM, sí. UCAM. Este é o presidente da universidade. Unha puñetera maravilla, tío. De Murcia. A verdade é que... Isto lévanos un pouco, non, ao tema que estamos tratando hoxe de Willow Touriñán, non? Un tipo tocado coa gracia divina, pero, a súa vez, un tipo que ten un chis dentro do seu corpo que é o que o fai o ser, especial, ser candidato a presidente da Xunta, un tipo que trascende, que vai máis alá do divino e do humano, ten un chis, o Touriñán ten un chis, a xente non o sabe, de feito ten na cacha dereita, bueno, para nada diabólico, non? Ele ten un chis, benigno, non? Neste caso, bueno, que o fai tan especial tan bo cómic. De todas formas, este señor é presidente da Universidade, non? Murcia. Cantos casos de contagio tuvo Murcia? Era unha das que tiña moi pouquiños, non? Cando estaba todo Sí, foi sobre todo ao principio tiveron así bastantes con xente que veo á playa, non? O sea, eses primeiros días, pero que automáticamente pecharon todo eso e dixeron, mira, aquí os quedáis. E aí goberna Vox, non? Non é Vox en Murcia. Eu creo que é unha coalición. Ben, creo que o meteorito vai caer por Murcia, me parece. Estaba comprobando por aquí.
Esos son os datos que nos chegan ahora mesmo. Atención, me pongo atención. Atención, perro. Ben, pois... Cuidado co can, o teu can. No, pois este tipo, pois a verdade é que, bueno, a mí me gustaría que fose un chiste, pero non é. É un loco que está aí, que están metendo mierda e están falando de ciencia ficción, como é prácticamente do que falan todos estos, non? E bueno, pois ala eles están instalados aí nesas cúpulas de poder, son eles realmente o peligro, eles son Satanás. Pasa que Satanás é tan poderoso que incluso os cega ante esta evidencia que eles son o mesmo Satanás. Pero bueno, arderán con él ali. E nada, pois nada, pois... Hostia, que serio te pos, Marcos. Sí, porque son xente... Totalmente de acordo. Son xente impresentable que a verdade é que eu estou cansado de como no, es que hai que respetarlos, no, hai que respetarlos, no. Esa xente fixo moito daño e está facendo moito daño con ese tipo de comentarios. E entonces, pois, me dá igual. A min, que un señor que traballa nunha parroquia e traballa en Cáritas, para min ten todo o puto respeto do mundo. Pero un impresentable como este que vai cunha corbata que vale máis que todo o que gana toda esa peña, venga, vete a tomar por el culo, punto. E así eu digo e xa está. Moi bendito. Decía outro día, por esta línea, Jorge Fernández Díaz, ex-ministro con Rajoy, decía que o Papa Bieito XVI, Ratzinger, etc., dixéralle que Dios lle transmitira directamente que o demo quería atacar a España bueno, despiadadamente, non? Porque o demo estaba detrás de todo o movimento independentista. Sí, y que atacaba, y que el diablo ataca a los buenos. Ataca a los buenos, a los mejores. El diablo ataca a los mejores, Jorge Fernández Díaz. Por eso quiere atacar a España. Claro, ante las cosas que facer ese señoriño como para ver atacar a España. Estou imaginando ao Satán uns roba. Satán uns roba. Satán uns sube aos coches e monta manifestacións. Aí está. En que transformou Cristo o viño das bodas de Canadá? Como dixo a señora do outro día. Teño varias opcións. Mata Romera, Ramón Bilbao, o Clarete de Puscas ou Barrantes. Me convertiría en Barrantes, supoño, non sei. Non sei, un Rioja, un Ramón Bilbao. Un Rioga. Vale. Eu penso que é un clarete para deixar contento a todo o mundo, non? Hai xente que quere blanco, tinto, pois polo medio. Joder, pero eran as bodas de Canaán, era un acontecimiento que pasou a historia, sería un viño bo, joder, non vas poñer un Ramón Bilbao, que é unha mierda, non vas poñer aí un... Bueno, pero era de familia humilde, non as bodas Portugal de Canaán, pero... Aí estaba Cristo para decir... Pois era señorío del Calvario. Pero, a ver, vamos a analizar unha cousa. Cristo fixo milagros, non? Fixo milagros, pero tamén era un pouco rácano, porque cantos anos viviu Cristo? 33 anos. E en 33 anos que fixo 20 milagros, escollía moito, é dicir, había que convencelo moito, para que fixera un milagro. Non lle tocou nin a milagro por ano, joder, que diste, Dios, se podes fazer milagros, pois fainos continuamente, joder, o demo fai o mal todos os días, en cambio Cristo, non, fago un milagro cada 2 anos, home, se non me jodas, tío, que... Era autónomo. Eu non estou de acordo. Era autónomo, isto é como se me dis que un médico cantos opera por... Morreu con 70 anos, cantas operacións fixo? 30. Se ten 70 anos, terá unha formación que lle levaría uns 30 anos. Pois Cristo tivo unha formación que marchou para Egipto a formarse cos mellores. Sí, pero unha vez que colleu a habilidade, podía fazer milagros continuamente, joder, non? Pero os que fixo foron, sabes, non fixo... Cremita, foron cremita. Fixo cousas de... No, cando multiplicou
cando multiplicou os panes e los peces. Multiplica churrasco, carallo, non multipliques o peixe. Quen quere peixe, joder? Multiplica churrasco, multiplica o que sei o viño. Non é costume en Palestina de comer churrasco, Pedro, tens que situarte nun contexto. No contexto geopolítico, ali non comen churrasco. Non está claro de Lázaro. No. O de Lázaro non. Claro, de Lázaro que inde por riba feixe o milagro e tivo que dicirlle, levántate, joder, pois é igual, que cando ti queiras andas, pero non xa mandando, sempre mandando, no, a mi Cristo non me... No é santo de tu devoción, a lo mejor. No. Parecía moi cara dura, Tú le cruzabas la cara a hostias. A mí, sabes a que me acordou? Os partidos da Liga Inglesa, acórdase? Cando hai un córner que o celebran así como, non como un gol, pero casi. É como unha especie de... Parece que vai vir algo importante, tal, pero era unha puta mierda de córner, pero hai un córner e... É así como... Entonces, non sei, acordoume eso, ten que ser curioso, risa enlatada. Eu pensei no FIFA. Eu pensei no FIFA e Manolo Lama, dicindo esas tonterías que di... Sí. Hostia. Ataca el Madrid. Imaginadevos que, porque tamén collen as lisas, os sonidos enlatados, que os audios que teñan, que haxa cánticos que son ofensivos. Joder, molaba. Eso sería leche, tío, que se les escapara por aí, algo así. Molaba. Me cago en Dios, que lle voto, me cago en Dios. Masa. Bien, la bancada. Bueno, que eso tampouco entendo moi ben, quer decir, poden ir 40 idios nun campo de fútbol que está aberto, que podes deixar... Vale, eu entendo que hai socios e hai a mellor prioridades, bueno, bagaso. A min, sabes a que me acordou? Os partidos da Liga Inglesa, acórdase? Cando hai un córner,